Ribeira lanza o programa Mocidade Formada, que arrancará cun curso de DJ. As inscricións están abertas e haberá máis propostas tanto presenciais como online. O Concello de Ribeira, a través da Concellería de Xuventude, pon en marcha o proxecto Mocidade Formada. A través desta iniciativa quérese ofrecer unha ferramenta útil para facilitar a aprendizaxe formal e informal da xuventude do municipio. O que pretendemos é que os mozos e mozas de Ribeira podan acceder a ese tipo de formación, de estudos. Entonces, o que buscamos é que teñan facilidades, que non teñan barreiras, e o que fixemos foi distribuir este programa de formación en 3 modalidades. A primeira vai a ser mediante pílulas formativas, que vai a consistir en programas curtos, específicos, no que os rapaces van a salir con uns contidos específicos. A segunda parte correspóndese coa formación online. O que buscamos con isto é que non teñan unha barreira de ocupar un lugar específico, que non teñan que dispoñer duns horarios tamén específicos e que podan facelo eles ao seu ritmo. Por último, outro tipo de formación que vamos ter é mediante a modalidade presencial. Neste caso, o curso que vamos ofertar é o curso de DJ, que vai comezar xa o período de inscripción e unha vez se enchan as plazas temos como data de inicio deste mesmo o 25 de abril. Vai a ser un curso práctico e se impartirá na Casa da Xuventude de Ribeira. Van a dispoñer de todos os materiais, con isto buscamos que se inicien nesta actividade que foi moi reclamada e que ademais despois podan facer actividades propias desa formación. Haberá pelea de galos, máis sorpresas de cara a que teñan eses conecementos adquiridos e vexamos esas caras logo ao longo de outras actividades que se van a realizar dentro dos programas do Concello de Ribeira. Este curso de iniciación DJ non será o único que se englobe neste proxecto de Mocidade Formada, xa que hai máis formacións pechadas. Dentro do programa online xa temos 4 pechados, que seguramente abramos plazo de inscripción a semana que ven, pois aí haberá desde manipulación de alimentos a actividades pedagóxicas, actividades inclusivas no ocio no tempo libre, un remix moi variado, moi interesado, e sobre todo que foi a propia mocidade quen nos reclamou ese tipo de formación. Tamén se arrancou xa coas pílulas formativas. Empezamos con unha dedicada ao mundo da internet, todos os riscos que ten e, sobre todo, a desinformación que hai. Entón, o que queremos é que se vaya dirixido á mocidade e entidades que traballan coa mocidade. Pois como poder contrastar, como saber se é verdade, estas páxinas que hai que che din, non? Se é bulo, se non é bulo. Entón, vai por aí. A charla impartirá un ingeniero informático, pero quedou moi claro cando falamos con el de que non vai a ser tecnolóxica, é dicir, vai a ser en unha linguaxe que todo o mundo comprenda. A xente interesada nestas formacións pode obter máis información na Casa da Xuventude mandando un correo electrónico a xuventude@ribeira.gal ou chamando ao 981 83 5289, mesmas canles nas que se poden formalizar as inscricións para o curso de DJ.